Desde que entrou a crisis, o comercio de Compostela, creo que de outras cidades, pois está a baixa, e o vexo con moita preocupación, aunque a mí xa me colle maduro, o vexo sinceramente mal. O problema máis grande do comercio e de todos os sectores é que os sueldos pois cada vez son máis pequenos e a xente pois non pode comprar. E se ora eu creo que a xente lle sacou un pouco máis o vestir, por exemplo, e se dedica un poquinho máis ao ocio, a xuventude ten outra mentalidade porque os salarios son máis pequenos. Estou a favor das asociacións, é unha pena que a COTES e esta xente que a veces meten prepolíticos no medio, que non estén funcionando debidamente porque é unha maneira de que as asociacións che boten unha man, che asesoren e estemos máis unidos o Compostela frente ás multinacionais que se están montando cada vez máis.